A mala nova do día, evidentemente, é de novo o número de parados que sigue medrando, 200.000 e algo máis, 500 para ser exactos, no primeiro trimestre do ano en Galicia. Así o adiantaba hoxe o Instituto Nacional de Estadística. O número de parados ascendía a 200.600 personas no primeiro trimestre do ano e a taxa de desempregados medraba ata o 15,46% en Galicia, segundo os datos feitos públicos hoxe polo Instituto Nacional de Estadística. O Instituto Nacional confirmaba, despois de publicarse por erro os datos o pasado luns, que o primeiro trimestre do ano pechaba en toda España unha taxa de paro do 20,05%, a máis alta dende finais do 1997, e con un novo récord de desempregados. En total, 4.612.700 personas estaban sin emprego ao rematar marzo, 286.200 máis que ao rematar o ano 2009. En Galicia estaban en situación de desemprego ao peche de marzo 102.400 homes, o que representa unha taxa de paro do 14,58%, mentre que no caso das mulleres estaban sin traballo 98.200, cunha taxa de paro que supera a dos varóns en casi 2 puntos, co 16,5%.